bocconas, pájaras, cricas e cucas. Contra os roucos, fascistas, machos e diaños. Mulleres de hortas e veijas. Lobas de terras meigas. Feitizos das menciñeiras, podres gallardonadas, as vosas cabezas serán furadas. Lume das sublevadas, mal de ollo, lilas feitizos. Cheiro de fluxos rebeldes e ceibados, o viar das lerchas, pregón armado. Fuciño do patriarcado, desterro do medo. Linguas pecadoras das malas mulleres, sen patrón do nou amo. Averno de Satán e Belcebú, lume das faíscas aínda ardentes, corpo dos mutilados polos indecentes. Peido dos infernais cus, muxido das mulleres embravecidas. Útero bravo da muller abortista. Poder clitoriano do home lesbiano. Guedella porca do clero vaticano. Con este fol levantaremos as chamas deste lume, que asemella do inferno. E voltarán as bruxas a cabalo das súas vasoiras, índose bañar a praia de areas finas. Ouvir, ouvir os ruxidos de aqueles que non poden acabar coa loita das mulleres, ficando así aniquilados. Ficaremos libres dos males patriarcais. Forzas organizadas das mulleres liberadas, a vos facemos esta chamada. Sendo verdade que temos co poder, rachemos coesta carallada e fagamos deste 25 de novembro o ano primeiro da nosa era, da era das mulleres liberadas.